Chove moito, verdad? Estamos contentos. Inundóse todo. O desastre. Hola. Temos a Xula das Cuadras. Pa mí que foi unha actuación diante da cámara, sei o que queres que che diga, e punto. Como estaban as cámaras, claro que pensaron, no, vamos facer aquí e tal, porque é moi clásico neles, non? As vosas familias teránse que amañar sen a vosa axuda. Quero que vai a facer cintoné. Vente ben limpiña. Adiós. Chao. Hoxe é o primeiro día do caos, o sea, sin Sara. Como di Carlos, este é o primeiro día de caos en 1906. As nais marcharon e as familias teñen que amañarse sen elas. Aliciña, apura que tes que... Na casa dos Peña, a ausencia de Sara nótase desde o momento do almorzo. Esto fará... Na casa dos González tamén é hora de almorzar e cada quen amañase como pode. Falta José, que decidiu empezar a traballar canto antes. Eu ainda non desayunei. Cando me chega a hora de desayunar, pois hei de buscarme a vida se pode, non máis. Se me vexo obligado, pois terei que facer de comer como poda. Mais, despois de atender as outras historias que lían. Non máis. Correcto. Carlos ponse tamén coas tarefas do día. Vai sacar os tenreiros das cortes. Despois... Acabou. Pasa. O difícil é conseguir que volvan ao seu lugar. Venga, va. Venga. Va. Va para allá. Va. Va. Venga. Vamos. No piso de arriba, Alicia faise cargo dos labores domésticos en ausencia da nai. Ten que amañar os cuartos, e faino, á súa maneira. Porque se estudiaba, chegaba ás 3 a casa, non tiña tempo. Pero agora xa, aquí xa fago de todo. Alicia fai de todo, sí, pero faltalle facelo ben. Os cuartos quedan como un palleiro. Hoxe teredevos que organizarse en a axuda de Sara. Alicia terá que prender a lareira e a bilbaína, facer o almorzo, ocuparse da limpieza da casa e preparar a comida. Vítor e Martín ocuparánse do cuidado dos animais e botarán unha man no resto das tarefas segundo o vaiades vendo necesario. E continuar ca construcción da carrilana. Antes da hora de comer, recibiredes a visita de Arturo. Ahora, carajo, a altura non estaba má. Sara e Margarita están pasando uns días fora facendo algunhas compras, pero tamén aproveitan para descansar un pouco, e o programa aloxas nunha casa de turismo rural. Por un lado, de lujo. Por outro, pois, un pouco, digamos, preocupadas por como sería todo aló, como levarán o tema. Quizá Alicia o leve un poquinho peor. Como Alicia tamén ten un pronto así, que a mellor pronto pensa que ten máis traballo que os demais, que por aí empecen un pouco a discutir. Bueno, Alicia, entonces, irás facer as camas e preparas arriba. Xa está todo preparado. Gracias por botarme unha man. Ben, e arriba dis que xa está. Oh, que eficiente.
Entonces, Lorenzo, ahora tomas o leite rápido e vas botar as vacas e depois tomas o leite. Mellor, porque o leite non lle tarda un pouco. Non me ajudo de sin desayunar. Bueno, pues entonces espera que te o leite e te desayunas. Sariña, volve, anda, volve pronto. Sen Sara para axudalo, a Carlos custalle que os fillos fagan as cousas. Pero non é o único. José tamén ten problemas cos seus. A mí pareceme que se poden escapar un pouco, escapan, se está claro. De algunhas historias. Non exagero nada. A vaca está ali presa. Non pastou. Está así días e días. Que ele é algo pesado, con ese tema cos animales é pesado porque está todo o día encima e os animales falta esto, outro. E sempre tens que dicir, os animales están ben cuidados, tranquilos. Se alguén ten que estar ao tanto, xa está algo no seu sitio, senón é que non é un desastre. Por lo menos, non exagero, é que é así. E ti que vas facer? No, hasta que me mande, rascar os huevos, está claro. Se Martín esperaba que alguén lle mandase traballar, chega Carlos. O rapaz ten un contrato e agora é o seu empregado. Martín traballou en un sistema deste de marmolería de poñer pedras en fachadas 8 meses ou... Del aguantaban. Home, eu non sei aí hasta que punto influye o que Juan Carlos tamén o mellor queira torealos. Eu non estou ali. Mira, ves, facemos da seguinte maneira. Vamos afilando aí? Poñemos aquí a corda. Entón vou cortando, vou chordando a ti e ti vas trendo. Como que dices? Sí. A mí non me gusta nada estar con él. Que queda un zorro viejo, como di. Está sempre aferrada e ele está a concursar todo o día e que faga falta. Sí, pena. No. Home. Hai outra tarefa importante que ata agora facían as nais. Muxir as vacas. José e Carlos reúnense para organizarse. Que hora será? Pero non se será As 9. Madame Ximule, veña, arreando para con todo. Veña. Sí. Axuda, che. Sí, a ver si ben visto que están tanto do moxín. Claro. A ver, colle por aí. Colle aquí o caldeiro, hermano. Pois colle de aí con o buscar o pie. No, vimos... O peso botar aquí, xa lo vamos. Claro. No, todo aquí, xa lo vamos. Vamos. A ver, Víctor, que esto xa nos acaba a farella antes de que... O tema de moxir a vaca tampouco sei como lle iría. Xa tamén é outra. Sí, a ver se mañán non ten 2 ubres en vez de 1. Víctor teno completamente controlado. Quieta, no venga. Que estou primero. Bueno. Vendo a exhibición do rapaz, os outros tamén queren probar. E montase unha pequena competición entre eles. No, sí, cansa. De mis años, mozos. Primero arriba. Primero así, con estos dos. Después... No, a vez no. Primero arriba. Ahora no tengo tantas sensibilidades después. Pero tenlo así apretado, mira, tenlo así apretado. Imagínate, apriétalo arriba. Primero. No, Marti, así, mira. Así, apretas este, non? A tenlo apretado. Ahora, pero forte, que non pase para arriba o leite. E ahora dalle cos outros que quedan. Ahí. Ahora, se eso, bota la man un pouco en auga, se ves que está moi duro, ves, bota... No, bueno, leite, pero mellor en auga. Martín. Martín. Mellor en agua, que despois o leite bebemos los dos. Alicia debería subir á súa casa e facelo caldo, pero queda entretida co Carlos González que a segue a todas partes. Ten un pouco profesor. Está tan ocupada co cachorro que non se dá conta de que Lorenzo a está vixiando. E
Móntase unha liorta entre irmáns. Que facías lá, Julián? Mandoume papá ir. Sí? Sí. Pois como facías estar ali mirando, me podías quedar na casa. Estaba o coche no pasillo e a luz apagada. E claro, estaba abaixo, canaca. Entón, non pode estar en dos sitios a vez. Alicia aviva o lume sen preocuparse pola roupa que hai tendida na cociña. Por sorte, non chega a pasar nada. Agora intenta fregar unha pota, pero sen mollar as mans. O sistema non funciona e Alicia queda desconcertada. Despois de axudarlle a Carlos a cortar o millo, Martín ten que ocuparse dun segundo encargo do seu xefe. Debe sacar o rabaño a pastar. O certo é que máis parece que as ovellas o sacan a él. Martín sabe por experiencia que para que os animais non se dispersen debe atar o macho dominante. O que aínda non sabe é que o carneiro ten un plan de fuga. Mentres, na casa dos Peña, Alicia está a preparar o caldo. Pero meteu o zoco. Non traxen moitas patacas. Botellés que había. Jo, tía, pero non ves que non se colle verdura? Tías que había. Menos mal que non había un saco, senón tamén me botas. Eu que sei. Jo, pero isto non é cuestión de saber, é cuestión de... Eu tampouco sei, pero é cuestión de lógica. Jo, tía, isto... Comemos patacas solas. Patacas, non... Na cociña dos González, Sonia está soa e totalmente perdida. Sonia tería o mellor un pouco máis de complicación o non saber facer de comer, pero penso que si siguen o que eu lle disen, que lle botarán unha man, pois, pa detalles pequenos que para ela o mellor se lle fan un pouco duros. Pois non sei, para lentejas habrá que comelas. Supoño que as para eu sola. Igual non sudan algo, pero para ir a ser, porque eles estarán co vendedor. A ver, quen hai por aí, hombre? As familias teñen que facer a compra axustándose ao seu orzamento de 1906. Pero hoxe non están as nais, que eran as que adoitaban controlar o gasto. A ver, José, veña, que nos vamos. Melón traes aí, non? Sí. Ben, e que máis traes? Azúcar. Levo sucre, levo o que queiras, velas. Os chorizos os traes pesados? Os chourizos son por ristra. Son por ristra, ben, así son máis rápidos. Carlos ten máis cartos desde que vendeu a vaca, pero aínda así gasta con precaución. Os González, en cambio, non poden evitar caer na tentación de consumir. Compra, mira, os dous de liar. Unha escopeta, non queredes unha escopeta? Si me vende, quero. Pon a escopeta ali. Arturo, a escopeta. Un 25. Sáqueme o tambor, por favor, que eso xa está comprado, é a flauta. Como está comprado? Depende do precio. No, está comprado. Espero que non sea moi caro. Se pide 1000 pesetas, cos cartos que temos, pagamos. Ao precio que sexa, porque o tambor vai dicir que sí, que o quere, mas tal, non hai volta a darlle. Canto malo tambor? Non me romperá o tambor, ou? Non, hombre. Se me rompe, teño a garantía de que mo cambia. Sí. Se se rompe, tes a garantía de que o rompiches. Ampel, e o sedal como vai isto, o rolliño? É o rolliño, sí. E como vai isto? Iso é 30 Esta vai se joder. Levo miñoque e Non hai saltón. tempo de pescar. Os sanzós Non hai son de tempo. dentro. Escóllame, a ver, dous. A ruína, hoxe botamos a casa pola ventana. Os González xa non poden gastar máis, pero Víctor non quere renunciar a un capricho. Bueno, señores, con esta e outros poucos, vámonos alá. Bueno, vámonos alá, que ainda me queda moito que facer por aí arriba. ¡A la costa!
outra. Miñoca. Hoxe saliu ben o negocio, aínda que parece que tiramos a casa pola ventana, saliu moi ben o negocio, coño. Ao final levei algúns anzuelos gratis tamén, polo que nos cobrou polos instrumentos 5 pesetas da época. Pero 5 pesetas o tambor, o cinturón e a flauta tamén. Vale, eso foi o bo que era tambor e cinturón. Pero isto 2,80 a flauta. Cobrou Claro, 2,80. Pero bueno, ven co limpiador, polo menos, solo faltaría. Parece que entra, ves, ni no probaron. O sea, vos non ter que facer eu ben. Pero non abre a flauta por arriba. Sí, home, sí, lógicamente podes limpar así. De todos os días, aquí somos a familia chingante, parece, hasta rouba Marcos, o pequeno. Caramelo. Caramelo. O que mellor si lles dá moitas veces é vagonear, ducharse 3 ou 4 veces ao día algún, se fai falta, e sentarse a relajarse con un pitilliño. Pareceme moi ben, oires, pareceme moi ben. Pero, que pasa? Eu xa llo dixen cando salín que se non perden os nervios, que é o principal, que todo iba a ir ben. Agora non sei como foi. Claro, depende, se empezan a discutir e uns tiran por un lado, outros tiran por outro. Normalmente somos as nais quen aguantamos la... Que sabemos levar un pouco. Que sabemos levaros un pouco mellor a todos para que non haxa problema. Chega a hora de comer. Os González aínda lle están dando voltas á visita do vendedor. E Víctor ten unha idea: atracalo. No, a ver, a última semana ímolo a atracar. O sea, eso está, mira, ti xa está planeado. A última semana vendemos o cabalo e todo. Sí, claro, é que ti a Carlos agarrádelo polas mans e polas pernas. E nós saqueamos o carro e a unha, despois deixado aí... Vos cunha corda amarrado. Onde está facendo ese carro? É que ten un respeto. Trae o xamón e la compa. Onde está o sal? A botas de sal, a ensalada. Sí, un chisquiño, sí. Onde deixa o sal? Non sabía. Aceite... Na casa dos Peña, Carlos felicita a Alicia polo caldo, pero ela reacciona como sempre. Estaba buenísimo o caldo, que rico estaba. Si, ti cala, porque tamén a ver se faz chiste, non? Si, Joan. Pero vos teño que marcar dos. Que boa pinta ten este caldo. Sonia tamén recibe parabéns dos seus polas lentellas que fixo. Tamén. Pero ven comer, ven. Despois de comer, todos volven ao traballo. Agora tócalles unha tarefa máis fácil: acabar as carrilanas. Submarino es... Alicia conducindo. Aquí. A ver se colle. Bueno, como deu café, igual coche. E como fai Alonso cando sale do coche, quita o volante e sale por fora. O volante non. A verdade é que é pequeniña, pero é chistosa. Ainda non quedou tan mal. Os González xa teñen a súa pintada, pero agora van a tunear con algúns complementos pouco propios de 1906. Estos intermitentes. E aquí as luces de atrás. E agora imos de poñer falta isto, tubo de escape. Contentos estamos. O meu traballo que nos costou... Espera, déxame probar o do tubo de escape. Está auga por aquí, papá. Salío, joder. Voy a puta ver. Bote. Aí, ven. Gotean para baixo e vamos deixar o bote queimado, non? Cabido. Os Peña van probar a súa carrilana. Tira para ali. Tira para ali. Tira! Vamos exhibir, Sol. Como queres seguir? Levanta, porque isto vai romper. Non pira, Carlos, non pira. Aparta, aparta assim. Vai. Para que non anda. Aquí non anda porque ten moitas pedras. De todas formas é bonita. Cabale.
Carlos decide probar nunha pista mellor, o camiño que leva ás casas. Espera que isto vai andar por aquí abaixo que vai a meter medo. Tío, Levántate, levántate. xa está levantado. Gira para lá. Non gira, para lá. Espera. Lorenzo! Corre, danos un empuxón. Espera, apura. Sí, eu vou apurar, pero aí damos un empuxón. Algo que me faltaba ahora. Tengo que apurar para eso. Venga. Venga, levanta os pés. Ven. Vou máis rápido vos pés que vos. As probas pa Carrilana non foron precisamente un éxito e os Peña volven para a casa. Pero atópanse cunha sorpresa. O carneiro ceibouse e as ovellas andan soltas. Martín, Carlos avisa ao seu xornaleiro. ven aquí, ó. Mira, é que ven o macho tamén. O cabrón, arranca tamén tanto. É que ese cabrón, joder. Non me digas que pones tú. O carneiro. O cabrón, o carneiro, cara que sea, O cabrón, o carneiro que temos nós reventa todas as cordas, desfai todo e escapa para baixo todas. Veñen a súa hora, máis ou menos 7 ou 8, xa se recollen elas solas. Pero bueno, está ben así, non? Xa farren ese traballo. Eu que sei, son críos. Son críos ao mellor modernos que parece ser que hai mellor máis así nesta era. E ao mellor eu tampouco son perfecto, non me gusta falar de ninguén por dicir o mismo, porque sabe Dios, ao mellor si podo zafarme tamén me zafo de moitas cousas. Un que colle o carneiro e outro vai detrás e levar a para outra vez. Teñen que meter o rabaño nas cortes. O malo é que as ovellas das dúas familias mesturáronse e agora hai que separalas. Tienes algo a túa casa, o qué? Vale, aí vai. Dúas ou un carneiro e unha ovelha. Abre. Pois xa, que gracia, non? Ven. Aí, vale. Bueno, quero dicirvos que resulta moi desagradable, ainda que dixera moitas veces, que eu, que non son nada exagerado no tema, que gracias a min os animais van resultando sair adiante, sobre todo a vaca. Sara, volve. Que resulta moi desagradable. Un momentiño. Lorenzo, Que? perdona. Dille que veña mamá que estamos quedando nos osos. Que veña mamá, que isto non é comer, Que nos conten as aventuras. As desventuras, sabes? Benvidos sexades, benvidos. O mellor fui a ducha, o baño e o masajista. Porque eso non o vexo normal. Non se me ocurriría ir a levar a unha rapaza que me dera un masaje a unha habitación do hotel. Pero estás te pasando, ¿vale? Nos esperamos, ¿no? Mira, cuidado con cámara. Que parte, hostia! Como máis se matas a Fernando? É que isto non mira ben.